Ferrol non dispute a fase de ascenso, unha carambola impensable, pero é certo que matemáticamente aínda non conseguiu a clasificación. Tería que remontar o Pontevedra o un 5-0 de Colaverás, porque lle saca 27 puntos ao Pontevedra, e o Pontevedra que é quinto clasificado, claro, saca 27 puntos e quedan 27 claro, puntos en xogo. É moi sinxelo, o Racing tería que perder todos os partidos que quedan, o Pontevedra gañalos todos. Sí. E aínda por riba que os equipos que están polo medio tamén gañaran os seus partidos. En fin, algo imposible, así que podemos considerar que o Racing é o primeiro equipo, o primeiro equipo clasificado para xogar esa fase de ascenso. Unha victoria con certa dose de fortuna en Cangas. Xa estamos a ver ese primeiro gol de Dani nunha carambola, nun rebote dun xogador do Alondras. O 2-0 moi pronto, nos minutos 21 e 27. Os dous goles do Racing de Ferrol, este o segundo marcado por Manuel Pérez, e un Alondras que nunca lle perdeu a cara ao partido, que tivo oportunidades, estamos a ver aínda na primeira metade, e o pouco de principiar a segunda parte recortou diferenzas con este gol, esa acción bastante embarullada. Combinativa, ya sí. Que acaba rematando Calo. Un partido con polémica no treito final, posto que os xogadores do Alondras pediron penalti nesta caída na área de Calo diante de Sergio Martínez. O árbitro non entendeu penalti, senón que amosoulle cartón amarelo ao xogador do Alondras. Así rematou o partido con polémica, unha polémica que tamén houbo no partido do Celta B. Empatou a un diante dos Somozas.